Montserrat para Hernán Díaz. Colga pelota Hernán Díaz. Atención a Perucci, balón ao longueiro, enviado por Ortega. A mellor ocasión do River. 31 minutos da segunda metade de cabeza e deixalo Coiro nas botas de Xome. Fíxense, aí está Francescoli, Ortega, sai Perucci, balón ao longueiro, salvou Sus, foi o dominador durante todo o partido. E fíxense que fermosa combinación entre Francescoli e Ortega. Non chegou por pouco gol de River. Balón ao longueiro salvou a vecchia signora. 32 da segunda continental. Lembren, River unha vitoria no ano 86. Esta é a segunda vez que acuden a final da Intercontinental. Na primeira derrotaron o Steaua por 1-0. E a terceira vez para Juventus. Lanzamento de Di Livio. Atención, oportunidade para Del Piero. Gol, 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 gol. Gol de Del Piero. Gol de Del Piero, marca Juventus. Cando mellor estaba xogando o River Plate. Gana Juventus por 1-0 e quedan 9 minutos para a conclusión do partido. O saque de esquina botado por Di Livio. Tocou no primeiro pau Jugovic e definiu Del Piero, a estrela da Juventus a la Copa Intercontinental. Aí está a repetición. O lanzamento de Del Piero, tocou Zidane, non Jugovic, e ao final Del Piero. Vale o gol da estrela italiana, pon por diante a Juventus. Curiosamente, Luis Timiraos. O que si está quedando demostrado é o difícil que resulta gañar a Juventus. Só o Vicen xa o pudido facer na Liga Italiana. Na Liga de Campións mantense invicto e ademais cunhos números que tal os argentinos. Agora queda 5 vitorias para os equipos italianos e 2 para os equipos argentinos. E un dato máis, empata os equipos italianos, os argentinos, en consecución de Copas Intercontinentales, 7-7.